Luz verde á rehabilitación do Pazo do Martelo despois de que a Dirección Xeral de Patrimonio autorizase o Concello de Rianxo a acometer a reforma deste inmoble que presenta un avanzado estado de deterioro. O proxecto suporá un investimento próximo aos 2 millóns de euros, dos que case a metade serán financiados polo Plan de Impulso á Rehabilitación de Edificios Públicos do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana. O resto será asumido polo Concello mediante unha operación de crédito. Necesita unha intervención estrutural, unha intervención potente, e grazas ao impulso deste millón de euros que conseguiu o Concello a través do seu proxecto, pois está disposto a ir e evidentemente pois a chegar a cantidade adicional que sexa necesaria para evitar, xa digo, a degradación futura deste ben de interese cultural, non? Dito isto, estamos dando un pouco os pasos necesarios para conseguir este financiamento, acudindo a unha liña de crédito. Como están acudindo pois boa parte dos concellos cando se trata de intervencións de calado e precisan de financiamento adicional para financiar pois a parte que nos corresponde, que aproximadamente no caso de Rianxo pois vai un pouco menos de outro millón de euros, que buscaremos a operación de crédito máis acaída para o Concello para chegarnos con este proxecto que terá unha licitación de aproximadamente 2 millóns de euros, non? O inmoble, que actualmente alberga a Biblioteca Municipal, presenta importantes deficiencias relativas principalmente ás filtracións e humidades. A rehabilitación contempla varias actuacións en materia de accesibilidade, a sustitución da cuberta da fachada e a eliminación da galería que non formaba parte do edificio orixinalmente. E como elemento pois tamén bastante novidoso, de acordo ás recomendacións de patrimonio, está a eliminación da galería do Pazo, a galería que era un elemento alleo e que estaba creando uns problemas infraestructurais na propia parede na que está situada a galería, e o criterio de patrimonio é que se debe eliminar por esta situación de perxuízo ao conxunto do edificio. Tamén outro dos argumentos é para evitar que a fachada barroca, que é o elemento principal e fundamental, pois teña algún tipo de competencia estética ou que poida chamar a atención sobre o edificio, non? O inmoble data do século XVIII, está declarado ben de interese cultural.